Ola. Son a Mostra de Cinema do Rosal, un festival de curtametraxes que se celebra nesta localidade do Baixo Miño e nos arredores, nos meses de xullo e agosto. Convídote a que nos visites. Sabemos que se ves, vas volver. As curtas finalistas proxéctanse na Praza do Maio de Tabagón, no Rosal. Desde o 5 ao 8 de agosto, a partir das 10 da noite, poderás ver as finalistas, escollidas polo xurado entre todas as presentadas. O domingo 9, ás 12:30 da mañá e nos xardíns do Concello, entregamos os premios. Ademais podes aproveitar para visitar esta parte do Baixo Miño, onde o noso río se une ao mar. Ademais do festival, esta terra ten moito máis que ver e do que gozar. Patrimonio, paisaxes, praias ou os rochedos do Atlántico, a mansedume do Miño, os solpores, festas, gastronomía. Esta é unha terra de cinema. Está á túa espera. Todos os días obsequiamos aos asistentes con chocolate quente e, o sábado, unha queimada ao terminar. Non é unha queimada calquera, quen a fai é unha grande coñecedora da bruxería, a maxia e os encantamentos que acompañan a unha auténtica queimada. Facede cos espíritos dos amigos que están fora, participen con nós desta queimada! Lembra, do 5 ao 9 de agosto. Esperámoste.